No BNG Asembleas Abertas propoñemos un equipo de homes e mulleres con ganas de traballar polo ben das súas veciñas e veciños. Todas e cada un de nós, xunto coas achegas que a xente nos fixo nas numerosas asembleas abertas que vimos de celebrar, presentamos un proxecto para o futuro de Moaña, que é un compromiso con toda a veciñanza. Para o BNG, un ensino de calidade precisa da implicación e aportación de todas e todos. Por iso, potenciaremos a constitución e convocatoria do Consello Escolar Municipal como máximo órgano que garante a participación da comunidade educativa. Tamén prestaremos atención preferente aos centros educativos de infantil e primaria, que permita ofertar aos nenos e nenas un contexto educativo nas mellores condicións posibles. O noso concello ten que ser un dos motores da recuperación económica, un concello aberto, dinámico e ao servizo da xente. Temos que transformar Moaña nunha área comercial aberta, axilizar ao máximo os trámites para acceder unha licenza, dar asesoramento a quen o precise e facer da páxina web do concello un servizo útil. Temos que desenvolver tamén un plan integral de economía social que aposte pola produción local, o cooperativismo e o comercio de proximidade. Sofrimos, como mozos e mozas, políticas que rouban o noso futuro e nos condenan. Temos que fomentar o autoemprego e buscar outros modelos de economía social como cooperativas e microempresas que nos den solución ao paro e á migración que sofrimos. Unha boa formación é imprescindível para elo. Implantaremos bolsas para a formación e o fomento da creatividade. Melloraremos a coordenación entre os centros educativos e o Padroado Beiramar e crearemos novas ferramentas que nos permitan un traballo digno e de calidade. Dende o BNG Asembleas Abertas temos claro que en Moaña vivimos o deporte con paixón e que non só temos grandes deportistas e clubes, senón que ademais contamos cunha variada oferta deportiva. Nós queremos contribuir a que o deporte siga medrando no noso concello, que se poida practicar en todas as idades e en igualdade de condicións para todas e todos. Algunhas das medidas que implantaremos son a creación dunha fundación deportiva municipal, co obxectivo de mellorar as posibilidades de financiamento dos clubes. Tamén poremos a disposición destes un coordinador deportivo ou coordinadora deportiva municipal que se encargue de organizar os horarios de uso das instalacións e de axudalos nos trámites burocráticos, entre outras funcións. As mulleres de Moaña sabemos que se queremos que nos escuiten, temos que estar presentes no concello. O noso proxecto inclúe a creación dun Consello Municipal da Muller que implantará as políticas de igualdade que Moaña precisa para avanzar socialmente. Apoiaremos a conciliación familiar e laboral, ampliando o servizo de comedores escolares durante todo o ano, estendendo o Plan Madruga, que ofrece un servizo de almorzo nos colexios para axudar a aquelas nais e pais que entran cedo a traballar, e creando un servizo de canguros para nenos e nenas. Moaña é un concello cheo de artistas, cunha intensa creación cultural en todos os ámbitos, dende o teatro á produción audiovisual ata a música en todos os estilos. Sen embargo, esa riqueza especial que ten Moaña está desaproveitada, porque o actual goberno abandonou a cultura á súa sorte. Nós imos dar soporte a todo ese potencial creativo a través dun espazo cultural de referencia e completar a actual rede de centros socioculturais das parroquias. Tamén coordinaremos unha axenda que recolla unha programación cultural global e coherente. Preocúpanos especialmente o pouquiño galego que se fala, sobre todo entre a xente nova de Moaña. Dende o concello, queremos destacar a riqueza e tamén a oportunidade económica que supón termos unha lingua propia, que ademais, como marca da nosa identidade, é a nosa achega orixinal á multiculturalidade na que vivimos. Imos promover o uso orgulloso da nosa lingua en todos os ámbitos. Non podemos tolerar que mozas e mozos de Moaña teñan que soportar un alto custe económico e persoal para poder continuar cos seus estudos posobrigatorios.
Por iso, exixiremos a ampliación da oferta educativa nos institutos de Moaña e que se estableza un plan de transporte específico para esta etapa. Porque o futuro dunha vila tamén se garante cun ensino público e de calidade. Temos que engadir valor á actividade económica de Moaña, unir o talento e a inversión para que os beneficios do noso traballo se queden na nosa vila. Imos recuperar o tempo perdido e facer de Moaña un concello cómodo e atractivo para nós e para os que nos visitan. É fundamental manternos comunicados e buscar novas e mellores maneiras de asociarnos, coordinándonos de maneira eficiente, creando espazos para o asociacionismo, locais de ensaio ou novas alternativas de ocio nocturnas. É o que nos definirá como mocidade que somos. É moi importante manter en perfectas condicións as instalacións deportivas existentes e realizar melloras como a reforma do pabillón de Domaio, as pistas de tenis de Meira, rematar a área deportiva e de lecer do Casal. En definitiva, queremos ter un concello á altura dos seus e das súas deportistas. Temos que frear a situación de emerxencia social que viven moitas familias de Moaña, mellorando a prestación de servizos dende o concello e reducindo os impostos municipais. Tamén temos que reactivar os mecanismos de solidariedade e cooperación entre a veciñanza, creando un banco de tempo onde poidamos compartir o mellor de nós e axudarnos mutuamente. Temos tamén un rico patrimonio cultural de outras épocas. Petroglifos, mámoas, castros e tamén todas as actividades e infraestructuras propias da vila mariñeira que sempre fomos. Compre poñer en valor toda esta riqueza e dala a coñecer entre a veciñanza. O proxecto do BNG Asembleas Abertas é un proxecto que ten como razón de ser as persoas, facendo da mellora na calidade de vida e na defensa da nosa identidade a súa bandeira. Comezando por atallar a situación de emerxencia social na que, por desgraza, viven algunhas familias moañesas, dándolle un novo impulso aos servizos sociais. Promovendo a creación de emprego e de riqueza, potenciando os nosos sectores productivos e reactivando a función do padroado beiramar. Poñendo en valor o noso patrimonio para uso e disfrute dos veciños e veciñas e dun turismo sustentable que faga medrar a economía local, xerando ingresos para a hostalería e comercio. Facendo do acceso á cultura, ao deporte e ao ocio un dereito de toda a veciñanza, non só democratizando o seu acceso, senón converténdoo nun potencial diferenciador do noso concello. Sendo os primeiros na loita fronte aos recortes nos servizos públicos, sobre todo no ensino e na sanidade, e na defensa dos mesmos como garantes de igualdade de oportunidades. Seremos un concello comprometido co futuro de Galiza, coa súa identidade, coa súa cultura e coa súa economía. Unha Moaña con futuro, nunha Galiza con futuro.